Este mediodía apareceu o corpo sen vida de Celso Pérez Regueiro, o veciño de Sada que levaba 4 días desaparecido. O cadáver foi localizado por unha patrulla da Garda Civil nunha cala dese mesmo municipio. A vítima, de 73 anos, faltaba da súa casa no lugar de Lorbé dende o venres pasado. Dende entón, un amplo dispositivo de emerxencias con equipos profesionais e tamén moitos voluntarios trataba de dar con el. Boas tardes, martes 23 de setembro, benvidos ao Galicia Noticias. Hoxe ampliamos a información sobre un crime que mantén conmocionada a cidade da Coruña. Escoiten o seguinte testemunho. Es un alivio para mí. Sí que ese dolor no me lo van a quitar, pero por lo menos son juzgados por asesinato. Día a día luchar, estar al pendiente, a que se haga justicia, es duro. Para mí es muy duro. Chámase Maritza e a nai de Joel Quispe, o mozo asasinado na Coruña na madrugada da Noiteboa de 2023. Ano e medio despois, expresa o seu alivio porque a xustiza lles dea a razón no primeiro paso para facer iso, xustiza. Que os 3 implicados na pelexa sexan procesados por asasinato e non só o que lle asestou a coitelada mortal ao seu fillo. Os que van comer o polvo na casa durante o San Froilán andan xa a mercalo, fresco ou conxelado, porque, aínda que o polvo é o protagonista da festa, non todos o toman nas casetas tradicionais. Os que optan por xuntar a familia e amigos á mesa xa o están a mercar, coa intención de conxelalo. Nalgúns postos de venda mesmo hai lista de agarda para facerse co prezado céfalo. Na miña casa, por exemplo, cómprase antes, bastante antes, porque por esas fechas ou non hai ou está moi caro, entonces comprámoslo antes, congelámoslo e está buenísimo, igual, non ten problema ningún. 15 días, 3 semanas antes do San Froilán, xa empezan a pedir, oye, vaivos entrando polvo, pero xa che digo, al principio aos clientes é prácticamente o galego e baixo reserva. Hoxe é día de romaría nun lugar privilexiado, o santuario de Santa Trega, na Guarda, con vistas xa do veciño Portugal. Ali van centos de persoas que soben camiñando a cima do monte na súa maioría. Escoitan misa na ermida e logo a festa continúa todo o día con música e tamén con comidas populares. Bueno, moi especial. Ten moito murriña, moito cariño. Viña explicando para a miña neta que eu coa miña avoa viña a 5 da mañán, como mínimo había que 3 viacruces, logo a misa. Entonces, bueno, procesión e logo romería, jaitiñas e comer e beber. Comezamos na Coruña. Ali falamos esta mañá coa familia de Joel Quispe, o mozo de 22 anos, morto dunha coitelada na confluencia entre as rúas Sinfónica de Galicia e Juan Flórez no ano 2023. A nai conta que tras procesar por asasinato os 3 acusados do crime do seu fillo, sentiu xa alivio. Reyes. Sí, nos falamos con Maritza, a nai de Joel Quispe, e di que tras algo máis de ano e medio de concentracións e mobilizacións, por fin agora a xustiza lles dá a razón. Di que tras coñecer a noticia de que os 3 implicados na pelexa van ser procesados por asasinato, sentiu alivio, malia que non lle quita esa dor que sente desde aquela madrugada do 24 de decembro de 2023, cando o seu fillo recibiu aquí mesmo unha coitelada mortal. Desde aquela, nesta zona non faltan as súas fotografías, flores candeas e tamén mensaxes reclamando xustiza. No busqué otra cosa, justicia. Día a día luchar, estar al pendiente, a que se haga justicia, es duro. Para mí es muy duro. Es un alivio para mí. Sí que ese dolor no me lo van a quitar, pero por lo menos son juzgados por asesinato. É o sentir de Maritza, a nai de Joel Quispe, que acolle con alivio e satisfacción a noticia do procesamento por asasinato dos 3 implicados na lea da madrugada do 24 de decembro de 2023. En relación ao seu grau de implicación, o auto sinala ao presunto autor da coitelada mortal como autor do asasinato, o segundo implicado como cooperador necesario, xa que, segundo o abogado da familia, foi quen lle facilitou a navalla ao anterior, e o terceiro como encubridor do delito de asasinato.
Nos decíamos que isto é un asesinato, porque a forma de causar a morte a Joel foi cunha circunstancia agravante, que era esa alevosía, tanto por desvalemento como sorpresiva. E precisamente esa alevosía, por fin, ben recollida nese auto de apertura de xuízo oral, e sempre fomos moi duros ca posición que tiña o Ministerio Fiscal porque non a compartíamos. Non entendíamos ese cambio de criterio para crimes moi similares que suceden na nosa cidade. A Fiscalía solicita 14 anos de cadea para o acusado de ser o autor da coitelada mortal por un delito de homicidio e defende o sobreseimento das causas abertas contra os outros dous implicados. Con todo, a familia insiste en que non todos os participantes na lea serán xulgados desta volta. El vídeo circula en redes sociales, que se ve ahí perfectamente que es una sola pelea, que no fueron 3, fueron más. Fueron 11, yo los conté, son 11 personas contra uno. Que a prova que temos, creemos que é máis que suficiente para determinar que esa pelexa, donde evidentemente non poñemos en dúbida que puderan participar máis persoas, pero por lo menos o que temos probado que son estos 3 máis os outros 2 do outro grupo, nunha única unidade de acto. Esta causa por un delito de lesións contra outros 2 mozos segue en fase de instrucción. Si está previsto que o xuízo oral contra os 3 procesados por asasinato que se vai celebrar con xurado popular comece no primeiro semestre do 2026. Noticia que acabamos de coñecer hai escasos minutos. Aparece morto o veciño de Sada, o que se lle perdera a pista o venres á noitiña. Imos a Sada en directo. Sabela Romar localizou nunha patrulla aí nunha cala nese mesmo concello. Raúl, así exactamente. En este momento están varios efectivos da Garda Civil a uns 1000 metros de onde nos atopamos. Aquí nos corta o paso a Policía Local de Sada porque os axentes a 1000 metros de aquí, dicimos, están tratando de ver a mellor maneira de recuperar eses restos mortais, ese corpo sen vida de Celso Pérez, o home de 73 anos que faltaba do seu domicilio de Sada desde este venres. Están vendo a posibilidade de recuperar ese corpo porque, ata onde sabemos, xa o identificou a familia. Estaría localizado nun punto de rochas de acceso bastante complicado. Entón, entre as posibilidades de recuperación están barallando a opción de sacalo a través do mar ou sacalo en helicóptero. De momento, a opción que parece máis axeitada a esta hora é que van tratar de recuperar eses restos mortais polo mar e trasladalos ata o porto de Sada, que está moi próximo aquí. Estamos no concello de Sada e a partir de aí poden facer o levantamento do cadáver. Dicimos, xa o identificou a familia, está nun lugar de difícil acceso. Este é un sendeiro peonil que acaba nun cantil e nunha cala na punta de San Mamede, aquí na zona de Sada. O home saía da casa a buscar castañas, non regresaba nestes últimos días. Finalmente, o desenlace, ás 12:15 saltaba a alarma, ese aviso da patrulla da Garda Civil que localizaba os restos mortais de Celso. A espera de que traten de recuperar ese corpo, continuamos aquí, Raúl. O paso das horas e dos días fora minguando as esperanzas e finalmente, pasadas as 12 da mañá, saltaban as alarmas na cala dos Croios, en Carnoedo, unha cala de Sada non moi lonxe dende se lle perdera a pista a Celso e onde xa buscaran días atrás. Falta a confirmación da autopsia, pero a realidade teimuda e a familia xa identificou o corpo. Esta persona, en teoría, polo que nos dixo a familia, saiu a buscar castañas. É unha persona que casi todos os días camiña. Foron 4 días de busca incansable por terra e por aire con profesionais e con voluntarios, pero con moi poucas pistas. Sobre as 8:00 da tarde foi a última comunicación que tivemos con el a través, tuvo a familia con el. E a comunicación do GPS do teléfono pérdese sobre as 9 da noite. Os repetidores de telefonía situaron o móvil de Celso en Ares, a 30 km de Lorbe, onde desaparecera. Esta zona la batimos toda con el dron nuestro. Vale. Hablo con Axega para a zona de aquí de más monte. Vale. Y tamén playa, a pie, se pode hacer. Dende primeira hora todo estaba preparado para peitear o concello axudados por drons. Hai na zona de redes que pasa que hai uns familiares por si puidera el achegarse, ter ese acordo de cando viviu aquí nesta zona. A busca detívose antes de tempo, non como quixeran, pero sí como se temía. Celso Pérez tiña 73 anos, todos os días saía a facer camiñadas longas polo que estaba en boa forma física, pero fallaba a memoria, barállase que se puidera desorientar. Outra noticia tamén de hai escasos minutos. Un ciclista morreu pouco despois deste mediodía en Santiago de Compostela tras sufrir un atropelo. O home ía na bicicleta preto do Campus Sur cando foi atropellado por un coche. Iria, contanos.
Si polo momento se descoñecen as causas, as circunstancias exactas nas que se produciu este tráxico accidente en que perdeu a vida esta mañá un home, un ciclista de 78 anos. O que si sabemos é que este home circulaba por este vial compostelán que une o Hospital Clínico co Campus Sur cando foi embestido por un coche a iso das 12:15 da mañá, cando o ciclista estaba á altura do desvío cara ao barrio de San Lourenzo. Un particular deu a voz de alarma de que o home estaba grave e ata aquí acudiron os equipos de urxencias sanitarias, pero non puideron facer nada para salvarlle a vida a este home. Arestora, como vedes, o tráfico está cortado e os axentes traballan in situ para esclarecer as circunstancias deste tráxico atropelo no que, como lles dicíamos, faleceu un home de 78 anos aquí en Santiago, nas inmediacións do Campus Sur. O incendio forestal de Pantón na provincia de Lugo permanece estabilizado dende a tarde pasada. O lume comezou na parroquia de Pombeiro e afectou unhas 2000 hectáreas, segundo as estimacións de Medio Rural, parte delas no concello limítrofe de Sober. A situación dúas de emerxencia tamén permanece desactivada, pero lembren que neste lume arderon varias casas, algunhas delas habitadas. Nos traballos de extinción do incendio participaron 24 técnicos, 171 axentes, máis de 200 brigadas, 119 botobombas, PAS, unidades técnicas de apoio, helicópteros e avións, así como efectivos da Unidade Militar de Emerxencias. A Garda Civil detivo 4 veciños de Ferrol que foron collidos en plena acción roubando cable de cobre. Os arrestados estaban subtraendo o material dun aeroxerador do Parque Eólico de Valdoviño, cando foron sorprendidos polos axentes. Con esta operación xa son 12 os detidos na comarca ferrolá por roubos como este no que vai de ano. En total, a Garda Civil recuperou preto de 500 kilos de cobre, a máis de intervir diversas ferramentas empregadas para o seu corte e manipulación. Quedou visto para sentenza na Audiencia Provincial de Pontevedra un xuízo contra un estradense acusado dun presunto delito de violación e lesións á súa parella no verán de 2023. A Fiscalía pide para él 14 anos de prisión e unha indemnización de 3.500 euros por un delito de lesións. A Audiencia de Pontevedra colleu hoxe o xuízo contra o estradense acusado de violar presuntamente a que era a súa parella. Segundo o recollo escrito da Fiscalía, mantiñan unha relación sentimental coa denunciante e en ocasións quedaba a dormir no domicilio dela. O 15 de agosto de 2023, contra a súa vontade e co fin de satisfacer o seu ánimo libidinoso, agarrouna e tirouna contra a cama para acabar violándoa. O acusado foi o primeiro en declarar, insistiu na súa inocencia e tanto el como a súa defensa pensan que a acusación responde a un afán vingativo derivado dos ciúmes pola ruptura sentimental. Destacou tamén que a suposta vítima xa foi condenada por un delito de denuncia falsa. Na vista tamén declarou a vítima tras unha pantalla o axente policial que recolleu a denuncia e a exmuller do acusado e por videoconferencia a médica forense do Imelga. A Fiscalía mantén a súa petición de 14 anos de prisión por presunta violación e un delito leve de lesións. O xuízo quedou visto para a sentenza. 34 persoas detidas. Ese é o balance da operación coñecida como Silvo contra o tráfico de drogas. Dirixiu na Garda Civil e permitiu desartellar unha rede criminal con base nas Canarias, pero con ramificacións na Coruña e Pontevedra, entre outras localidades da península. A banda dedicábase presuntamente a introducir estupefacientes dende o arquipélago a nivel regional, nacional e internacional. Varios dos seus integrantes tiñan formación militar e eran, segundo os investigadores, extremadamente violentos. Imos agora a cidade de Ourense, o abandono da fonte do Tinteiro, un manancial de augas mineromedicinais de gran tradición na cidade das Burgas, ten indignados os usuarios habituais. Como alternativa recorren a outro manancial situado uns metros máis arriba, pero as propiedades, segundo eles mesmos din, non son as mesmas. Nun balcón con vistas ao Miño e ao pé do paseo fluvial, a fonte do Tinteiro chegou a contar cunha afluencia de máis de 300 persoas ao día. Xente que ven con problemas de piel, dermatitis e demais, cúrase. Adnén na cara, cúrase. Estaba xente aí que incluso con tinas ou tal, e poñan encheanos e metían aí os pés. Hoxe só chegan os despistados. Turistas e algún veciño que aínda non se decatou de que leva meses sen funcionar correctamente polas filtracións da auga do río. Se a do río ahora mesmo está
a 16 grados, pues esta sale nos a 20. Cuando tiña que salir a 40 ou 45 grados. Ahora mesmo sabemos que está fría porque senón o que a base estaría quente. Pero na cidade termal hai outras alternativas coñecidas só pola poboación local. Baixo o viaduto da Nacional 120, a poucos metros do río, pero accesibles só por carrouchos, flúen os mananciais da antiga casa de baños das Caldas. Aquí chamamos o tinteiro tamén. Pero o tinteiro, eu, cando era máis nova, era o da baixo, pero da baixo xa a agua fría. Aquí coinciden a diario dúcias de persoas á procura de solucións da eterna xuventude, para os ollos, para a pel, para a gorxa. Non teño a voz clara como antes, porque eu antes cantaba na iglesia, agora xa non podo cantar, porque non me sale. Para que me limpie a garganta, a ver si... Os ollos, a cara, e para as feridas é boa, iso garantizado. O problema, din, é que as propiedades non son as mesmas que as da fonte do tinteiro. A fontiña de arriba dicen que é boa para os ollos, a da baixo para as mazaduras e cousas desas. E o tinteiro sei que é boa para beber. Para a boca, cicatrices e enfermidades da pel, confirma un cartel tan desgastado como o propio surtidor. Se van viaxar de noite pola A6 na provincia de Lugo, ollo porque están previstos varios cortes nos túneles desa zona. Durante eses traballos o tráfico será desviado pola Nacional Sexta. Durarán entre as 10 da noite e as 6 da mañá. Esta semana vaise traballar no túnel de Pedrafita e no de Trabadelo, xa na provincia de León. Pero as melloras afectanlles a outros 5 pasos máis. 3 son na provincia de Lugo, o do Cereixal, o de Doncos e o de San Pedro, e outros 2 na provincia de León. As obras son para adaptalos á normativa europea e resolver deficiencias que teñen nos sistemas de ventilación. Púxose de moda nos últimos tempos e cada vez vese nos pés de máis xente. Falamos do calzado barefoot, que podemos traducir como calzado que ofrece sensacións de ir descalzo. É lixeiro, é flexible, pero é bo usalo. De seguida intentamos dar algo de luz aquí no Galicia Noticias. Centos de persoas achegáronse hoxe ata a Guarda para honrar a súa patroa, Santa Trega. A maior parte delas soben camiñando ata o cume do monte para escoitar misa na ermida. Porén, a festa continúa ali todo o día con música e comidas populares en familia nun espazo natural privilexiado. Como manda a tradición, centos de persoas comezan o día camiñando ata a ermida situada no monte de Santa Tegra, un percorrido cargado de devoción e de historia nun espazo natural único. É algo diferente, algo que se parece ao que sempre houbo. Os anos casi sempre subimos a pé. É moi ben, moi bonito, o día fabuloso, pasámoslo ben. As vistas... Importante para nós, Santa Tecla. E vamos camiñando a pé, moi ben. É un día especial para os guardeses no que honran a súa patroa, un sentimento que se transmite de xeración en xeración. Xa somos jubilados e digamos que xa cando éramos nenos xa viñamos aquí. O sea que imagínate. É moi especial, ten moito morriña, moito cariño. Viña explicando para a miña neta que eu coa miña avoa viña 5 da mañán, como o mínimo había que 3 viacruces, logo a misa. É moi especial porque é todo festas, tradicións. Hoxe é un día grande para os da Guardia, os guardeses e pos que queiran vir tamén da fora. Ademais de participar nos oficios relixiosos ou nas poxas, a devoción mestúrase aquí coa diversión. Comer no monte en familia é un costume. A festa, a música e o baile prolónganse durante todo o día. Unha misa moi bonita, procesión, e logo romería, jaitiñas e comer e beber. Hai romería, hai troulada, hai comida campestre e a pasalo ben. O típico tortillas, bueno, a xente trae o que lle guste máis ou menos. En familia? En familia, sí, netos, pois... Conta a tradición que os guardeses subiron ao monte no século XIV para pedirlle a Virxe que acabara coa seca. O se fano por motivos diferentes, pero cun obxectivo común, manter viva esta tradición. A escasos días do comezo do San Froilán en Lugo repuntan as vendas do manxar protagonista das festas patronais. Fresco ou conxelado, o polbo non debe faltar na mesa, polo que moitos aproveitan para mercalo antes de que se dispare a demanda deste produto. Este polbo fresco procedente da lonxa da Coruña foi limpado e vendido á primeira hora da mañá na Praza de Abastos de Lugo.
Malia pesar case 3 kilos e valer cada un deles uns 24 euros. Durante as festas do San Froilán non vai faltar na mesa da súa compradora. Na miña casa, por exemplo, cómprase antes, bastante antes, porque por esas fechas ou non hai ou está moi caro, entonces comprámolo antes, congelámolo e está buenísimo, igual non ten problema ningún. Pulpo galego hai pouco, aunque nos digan que hai moito, hai pouco. Somos moitos a comer, entón é millor collelo canto antes. De hecho, nós temos lista de espera. Hoxe, por exemplo, entraron 10 rabos, 3 xa se tuveron que apartar, puxemos 5 á venta e outros 2 son para unha clienta que vai vir despois. Ademais, o pulpo en fresco, o pulpo de roca, que é o que traballamos nós, convén telo unha semana ou 15 días antes no congelador para que valga para cocer, senón despois, ao contrario de outros peixes, outros moluscos, se está moi fresco, hasta coce mal. O polvo fresco vai a día de hoxe €1 máis caro que a semana pasada e mesmo pode acadar os 25 euros o kilo. Un pouco máis económico, a 23 euros, véndeno nas tendas de congelados. Iso sí, importado de Marrocos. Eu teño todo ano o mesmo prezo, o sea que sempre teño. Si sube, claro, subencho a ti, pero normalmente entre 22,90, 23, podo andar en 20, pero eso xa o mellor despois das festas ou así que queda e tal, e o queren quitar, pero si non, normalmente está sempre ao mesmo prezo. Durante todo o ano normalmente cómprase congelado, tampouco hai pulpo así a todas horas, entonces hai que adiantarse un pouquiño. En todo caso, que non consiga adquirir o polvo a tempo, sempre terá a opción de degustalo nas casetas do recinto feiral do San Froilán ou nalgún dos caldeiros habilitados durante as festas. Acabamos de estrear unha nova estación e xa apetecen produtos de temporada que podemos conseguir nos mercados. O outono é a mellor época para mercar e desfrutar de castañas, de noces, de feixóns ou de cabazas e para facer potaxes que empezan a converterse nos pratos máis demandados. Nas nosas prazas e mercados atopamos xa unha boa variedade deses produtos. Chega o outono e semella que apetece gozar de novos sabores. Coa chegada da nova estación a despensa vai se encher de produtos que marcan o sabor dunha nova tempada. Castañas, noces, cabazas, favas ou navizas convértense xa nos protagonistas da mesa. Setiembre, como o tempo se poña así un pouquiño nublado e tal, xa se empezan a facer potajes, A xente ven da playa con ganas de potajes. Xente, se chove e se fai frío, xa a xente colle e vai facendo o seu cocido, vai entrando pouquiño a pouco, vamos cambiando de menú. Pasamos das ensaladas aos cocidos. Nas prazas atopamos estes días os protagonistas indiscutibles de outono, porque a nova estación convida a dar a benvida a potaxes e a cocidos e a rematar a sobremesa con froitas de temporada. Judías, repollos, brécol, navizas, hai un poquito de todo. Comprando judía verde para cocer con un par de huevos e unha patatita. Uvas, figos e, bueno, e xa vexo que hai kiwis xa de novo, o cual fantástico. O calzado tipo barefoot ou o que é o mesmo, o calzado que busca a sensación de andar descalzo, gaña presenza nas tendas e nas rúas. Deronse a coñecer como uns zapatos cómodos para os nenos cando comezan a camiñar, pero nos últimos anos o seu uso estendeuse tamén aos adultos. Os podólogos aseguran que acomodar os pés nesta clase de zapatos e zapatillas pode evitar algunha dor de lombo, aínda que advirten que non son para todos e que debemos empezar a poñelos de xeito progresivo e non dun día para outro. Me lo recomendó mi hija. Ambas somos médicos, pero yo, pues, digamos que no cumplía mucho con lo que debía, no era muy respetuosa con el calzado. No tengo molestias de espalda, camino mucho mejor y estoy mucho más cómoda. A sola fina e flexible permite que os pés sintan o chan e se movan libremente, que activen os músculos e que camiñemos cunha postura natural. Este é un calzado que lle chaman barefoot, que a sensación é como camiñar descalzo para protexer o pé, que é o ideal como nacemos, que nacemos descalzos e que bueno, vamos modificando a pisada con calzado convencional bueno, como volver a raíces un pouco, non? E por saúde, sobre todo.
Os barefoot son tendencia, tanto que mesmo hai zapaterías como esta que abriu hai un mes especializada son neste calzado de punteira ancha. Estou encantada coa acollida da xente, cada vez máis familias son conscientes do que pode afectar a pisada e dos problemas que pode ter a nivel saúde os pés, que son a base. Pero será esta outra moda pasaxeira ou realmente ten beneficios para a saúde? Nos nenos é moi ventaxoso, xa que o desarrollo dun bo calcáneo sempre necesita ese impacto co chan. Se nós nos metemos nun calzado con unha amortiguación no talón, non fai que o desarrollo sea tan bo. A podóloga advirte que os adultos precisarán adaptación a este calzado. Ten que ser unha transición moi progresiva, se non hai un cambio moi grande. Pode ter incluso problemas de musculatura. A pasar a terrenos duros irregulares pode haber un risco de traumatismos e demais. Xa, por exemplo, persoas con diabetes ou algún tipo de patoloxía tampouco está moi indicado. En moitos casos, unhas soletas solucionan os problemas de adaptación a andar con liberdade nos pés.